A Asociación Cultural Entroido de Mugares presenta a primeira edición do MEAVE, a mostra audiovisual do Entroido no seu local de Meaba. Ola, eu son Luisa Cruz, conóceme aquí no pueblo por a Grola, o apodo de Grola. Son membro da directiva do Entroido de Mugares. Estamos aquí diante da escuela que era antes e agora é o centro de interpretación do noso Entroido. Aquí facemos moitos talleres, ensaiamos as comedias que temos no mes de febreiro, bueno, cando toca o Entroido. Facemos explicacións, cousas audiovisuales como a que vai acontecer hoxe, programamos as cousas que vamos a facer aquí os socios, a xente, explicámoslle todo. Ese é o que queremos nós, que o pueblo se xunte e que estemos todos xuntos e que disfrutemos do noso Entroido, que é maravilloso. Roberto Álvarez, presidente da asociación, presenta o MEAVE como punto de encontro para creadores e tamén para quen quere investigar, divulgar e manter vivo o Entroido. É unha alegría darvos a benvida á presentación do MEAVE, a primeira mostra audiovisual do Entroido. Reunimos hoxe aquí para botar a andar un proxecto que nace con moita ilusión e unha idea clara, converter o Entroido no protagonista tamén a través da creatividade audiovisual. O MEAVE é unha iniciativa creada e promovida pola Asociación Cultural Entroido de Mugares e que conta co patrocinio do Concello de Toén, representado hoxe aquí polo noso alcalde Ricardo González. Tamén queremos agradecer a colaboración á Adega Gandarela, que hoxe non puido vir porque estamos en plena época de vendima e complicouselle un pouco, que nos achega o viño co que compartiremos o xantar cos creadores. Chegamos agora ao corazón desta primeira edición, nela temos a sorte de poder contar con producións que abranguen distintos formatos audiovisuais. Tedes o folleto aí para si queredes botar un ollo. As seleccionadas neste 2025 son, como documentais, A Cor do Entroido, de Celta Media para o Real Clube Celta de Vigo, O Entroido de San de As Bonitas, de Lembrame.gal, curtametraxes, temos O Entroido de Camba, de Laura Prieto, e Homenaxe a Lola, un vídeo que fixemos en decembro do ano pasado, que lle fixemos unha entrevista a Lola, e que aproveitamos para poñerlle como homenaxe agora despois do seu falecemento. Despois, como vídeos musicais, temos Alentexo, de Adrián Canoura e Jordi Cusó para Baiuca, que é un artista galego que fai música electrónica, e Entroido, de Uxía Lambona e a banda Molona. Despois, como vídeos promocionais, temos Entroido moito máis que unha tradición, de Carlos Urban para a Deputación de Ourense, e Campaña de Entroido, que son os spots de La Pera para R Cable e Telecomunicacións, que saíron en redes sociais e tamén na Televisión de Galicia. Entón, anotade a data, o sábado 4 de outubro ás 4:30 vémonos aquí, no MEAVE. Grazas pola compañía.